Unha vez feita a planificación e observar as rutas de escape e as zonas de traballo e calquer imprevisto que poda suceder, procedemos coa sinalización. É a primeira cousa que se fai. Unha vez que sabemos como é o monte, pois nós debemos sinalizar os distintos tipos de vías. Entón, nós con este cartel, o que facemos é que obligamos a calquera persoa da empresa ou empresas que traballemos dentro do monte a que leven casco como mínimo. Leven as súas gafas, leven as súas proteccións que aí veñen indicadas. Por qué? Pode haber risco eléctrico? Sí, porque de feito dentro do monte podemos ter incluso liñas eléctricas. Despois a maiores, cando nos atopamos en camiños, empregamos este tipo de cartéis un pouco para que distintas persoas que pasen polos camiños que sepan que estamos traballando, meramente informativo. E despois, se traballáramos en carreteras, o que debemos colocar é a ambos lados da carretera, deberíamos colocar as tres sinais. Unha sería a de obra, a segunda sería a de velocidade, que debemos circular por esa carretera, e a terceira, o tipo de perigo que nos podemos atopar. A continuación, imos falar dun elemento moi importante que é o botiquín. É necesario, sempre que saímos a traballar ao monte, posto que podemos recibir pequenos golpes, ou pequenos cortes, pequenas feridas, e, polo tanto, todo equipo, brigada, debe levar no seu vehículo de transporte, e incluso cerca da obra, para poder facer calquer tipo de intervención sinxela con el. Entón, temos o botiquín. Ben, a maiores, nós debemos suplementar o factor risco, porque estamos no ámbito forestal, entón debemos elevar distintos elementos para poder paliar un posible incendio, posto que ao traballar con desbrozadora e traballar coas coitelas, pois provocamos pequenas chispas que poden provocar pequenos conatos que, se nós temos os elementos cerca, son fáciles de apagar. A maiores desto, pois podemos empregar apagalumes, e incluso unha mesma xesta cortada a tempo que estea verde nos faría como para afogar para romper o triángulo de combustión. Entón, isto sí que é importante sempre que se leve. Despois de realizar as medidas colectivas, temos que puntualizar nas medidas individuais, tamén coñecidas como EPIs. É unha protección que nos debe facilitar o uso seguro da desbrozadora por parte do operario. Dentro destes EPIs nos atopamos casco con protector facial e máis protector auditivo, gafas, posto que aínda que baixemos, pois non chegaría a proteger o que a peza. Temos que ter roupa de alta visibilidade, aconsellamos sempre levar manga larga e emprego de guantes. Na parte inferior podemos empregar calquer tipo de pantalón para proteger o golpe, ou incluso podemos sustituílo por estas espinilleiras. E abaixo debemos levar un calzado de seguridade. Un dos elementos imprescindibles para o traballo ca desbrozadora é unha correcta colocación do mesmo. Aquí temos un arnés, empezaríamos pola parte inferior e ceñeríamos para que nos quede axustado. É importante esa holgura para que despois, cando nos coloquemos a parte de arriba, nos quede o que son os ombreiros liberados para repartir no que é todo o tramo da espalda, os pesos. E ao mesmo tempo, que isto nos quede solto, nunca por debaixo deste cinturón, e que nos quede a altura aproximada da cadera, nesta plancha. Despois, unha vez que colocamos a máquina, en función do tamaño da máquina, pois a mellor podemos subir ou baixar. Unha vez que xa temos todos os elementos postos de traballo, o que imos facer é a preparación da máquina para iniciar o traballo. Entón, unha das cousas que facemos é o enchido do tanque, sempre enchemos ao principio de todo e metemos a mezcla por este taponciño que temos aquí. E a continuación, unha das cousas que deberíamos comprobar é que os elementos de seguridade estuveran en bo estado. Comprobamos os amortiguadores, están en bo estado, comprobamos que se nos poñemos o que é o tema do aire ou do arranque en frío, que se nos solte, comprobamos que neste caso está ben, vale? Entón nos teríamos que colocar en arranque en frío e daríamos a encender. Que sucede? Se nós non fixéramos o mantenimento de final do día anterior, unha das cousas que debemos facer sería quitar este capuchón e acceder ao que é a bujía, limpiaríamos a bujía e, por outro lado, teríamos o filtro do aire que estaría aquí.
que sempre se debe limpiar ao finalizar as tareas, posto que así o día seguinte xa arrancamos xa traballando. Se seguimos para adiante, nos debemos comprobar que todo estea en bo estado, vale? Incluso cunha chave para afloxar. Un dos problemas que podemos atopar é tornillos floxos, entón é interesante comprobar que está todo en bo estado. E chegaríamos un pouco ao tema que vamos a desbrozar. Por qué? Porque en función de se imos comer maleza hasta 3 centímetros, teríamos que empregar e queríamos triturar para deixar o traballo, ou se queremos comer o que é erva, empregaríamos o elemento de corte, que sería o fío. Despois, é importante saber que en función do elemento de corte, en función do fabricante, podemos atopar distintos protectores. Son moi importantes estes protectores, posto que evita que o operario reciba golpes. Non quere dicir que co emprego dos mismos non os recibas, por eso tanta protección na parte inferior do operario. Sempre cando imos facer o enganche da máquina, debemos colocala de forma que nos quede cómoda para mover. É importante que vos fixedes no ángulo do brazo. O brazo, cando estamos traballando, debe quedar traballando a 90 grados. Entón, para iso temos unha peza de regulación que nos permite regular. Dámoslle para un lado e permitiríamos. Neste caso xa me está perfecto, o brazo estáme cómodo. Para quitar, sería procedimento inverso. Colleríamos cunha man e quitaríamos co mesmo dedo. Non é preciso estar continuamente mirando para o sistema. Con a simple mão, se quita. O procedimento de desbroce con esta máquina sempre temos que ver que non nos toca o protector no chan. Como vedes, isto está ben colocado. E eu, cando vou a desbrozar, sempre vou dando gatillazos e facendo a limpeza, neste sentido. Pero, se giramos o que é un pouco o cabezal, iremos desfacendo a matogueira. Entón, sempre é interesante o emprego de método de por faixas ou método cuadrado, donde a maleza nos quede sempre hacia fora, se nos quedar algunha. Entón, nós imos facendo. Canto máis ancho vayamos facendo xis, mellor nos quedará e máis fácil será. É importante, cando empregamos esta máquina, entender cales son as partes de corte. É importante saber que se nos estamos desbrozando no matorral, inda que sexa erva, e nos está tocando que é un material contra esta zona, este fío vai quecer e vai nos romper e vai nos entrar dentro. E despois o que nos vai producir é que dentro vamos a topar como mordeduras e ese fío despois rompe enseguida. Sin embargo, se nos cortamos con esta punta, como vedes, xa está máis desgastada, é un corte adecuado, vai rompendo sempre na puntiña e sempre é interesante pois, chegar hasta o máximo. Este é un cabezal de liberación automática que nos imos dando un golpe contra o suelo e según vai andando a peza, vai salindo e chega aquí o que é a cuchilla. Unha vez que rompe a cuchilla, pois xa nos queda a medida. E isto é interesante que todos os operarios, cando están desbrozando, pois que estén, canto máis largo sea o fío, mellor. Se vos fijades, aquí temos un claro exemplo de que queceu, entrou para dentro e deformou. Lógicamente aquí xa temos unha debilidade. E se toca contra algo máis grosso, aquí xa vai romper o principio. O funcionamento con esta máquina é distinto, posto que o que queremos é comer a maleza. Que sucede? Hai unha altura que non se debería superar. A altura é a seguinte, vale? Nunca deberíamos levantar por encima da cabeza. Entón, o traballo desta máquina sempre é ir comendo por abaixo, arriba, abaixo, e despois vamos desfacendo para que nos quede como aquí. Entón, cada vez que levantamos, aceleramos. Aceleramos e soltamos, aceleramos e soltamos, aceleramos e soltamos. E vamos desbrozando. Unha vez que temos toda a zona desbrozada, collemos e nos vamos. E nesa baixada xa nos imos comendo. Cando vemos que dábamos entrado dentro, entramos dentro e subimos e baixamos. E imos comendo. Non olvidar que nós somos os responsables da máquina, polo tanto, debemos sempre manter unha distancia con outros operadores ou con persoas que podan pasar pola zona de 15 metros. A maiores, debemos ter en conta as distintas vías. Nós, por exemplo, daquel lado temos unha carretera, nós o traballo temos que traballar de espalda á carretera.
Entonces, en vez de estar desbrozando deste lado, teríamos que pasar ao lado da lá. E ir desbrozando. E o mismo, deste lado, que temos un camiño, pois deberíamos poñer de espalda. E sempre protegendo a quen poda vir.